Son profesor titular do Departamento de Filoloxía Galega. A miña área docente é o mundo das literaturas de lingua portuguesa e das culturas de lingua portuguesa, e tamén o estudo da cultura, planificación cultural, asesoría e consultoría culturais na lusofonía e transferencia de resultados. Na actualidade tamén son presidente da Asociación Internacional de Lusitanistas e fui vicerreitor da Universidade de Santiago entre 2006 e 2009, e tamén coordeno o grupo de investigación Galabra, que é o grupo de estudos nos sistemas culturais galego, portugués, africanos de lingua portuguesa e brasileira. Pois sono por varias razóns, dun horizonte sentimental a un horizonte racional. Sono porque entendo que para nós, galegos, galegas, manter a cultura e a vertebración do noso país é fundamental. Facer iso ten moito que ver co mundo do restante lingua, do mundo de lingua portuguesa, da restante lusofonía, e é un ben que non nos pode ser negado. Por tanto, a lingua é para nós un vehículo e un instrumento fundamental de relacionamento, non só en termos lingüísticos, non só en termos comunicacionais, tamén culturais. Aí hai tamén, sen dúbida, ese elemento sentimental de continuar sendo o noso país e ao mesmo tempo termos a posibilidade que nos está sendo negada e que nos foi negada no pasado, de ter unha relación fundamental con un mundo co cual nos sentimos vinculados a través deses elementos lingüísticos e culturais. Hai tamén, obviamente, unha razón, ademais de utilidade. Os galegos estamos sentados nun tesouro e ás veces non reparamos que temos un tesouro no cual estamos sentados. É evidente que, e máis nun mundo como o actual de fortísima intercomunicación, que dúas normas para unha mesma lingua deste punto de vista son dificilmente sustentáveis. É evidente tamén que a que triunfou no mundo, puderon ser varias as solucións, foi a que impulsou o noso parceiro do sur, Portugal. E é evidente tamén que o desgastamento que produz a norma actual sobre o galego na súa profunda castellanización, con independencia dos desexos que pudo haber absolutamente legítimos e até louváveis de aproximar do que se intentaba, do que se interpretaba ser a alfabetización só en español das persoas e, por tanto, que sería accesible. Eu penso que iso fracasou e, por tanto, agora, con consciencia e responsabilidade, debemos camiñar a esa sempre desexada unidade que penso que ninguén nunca colocou en causa na historia das grandes persoas que foron fabricando o galeguismo e tamén a súa interpretación da lingua. O que me consta é que a GAL non é contraria a nada. O que me consta é que a GAL defende unha vía, e defende ademais dunha maneira que, a pesar de tanta represión que existiu e aínda existe, faino de maneira amável, simpática, no sentido etimolóxico da palabra, e crescentemente abranxente. Iso tamén dá conta do seu suceso, porque o éxito da GAL está precisamente en que existe, a pesar de todo, e non só existe, senón que ten en sectores juvenís, en sectores vinculados ao mundo da nosa cultura, un dos seus elementos e alicerces fundamentais. Eu penso que a atitude de a GAL debería tamén ser ben interpretada e aprendida por algunhas das institucións e dos organismos oficiais, se é que queremos actuar con responsabilidade en relación á comunidade. Eu penso que temos que ser audaces e temos ao mesmo tempo que ser prudentes. Temos unha situación en que existe unha norma que está implantada e desenvolvida no mundo da administración, no mundo do ensino, nos medios de comunicación, e penso que non se trata de fracturar, non se trata de quebrar máis, trátase de actuar con tino e con racionalidade, iso sí, con un profundo sentido de servizo público á comunidade galega. Iso significa que probablemente teñamos que manter dúas normas lexítimas neste momento, e ao mesmo tempo ir nas diferentes esferas da lingua, particularmente no léxico, nas estruturas semánticas, nas estruturas sintácticas, no léxico semántica, na gramática, e a partir de aí en
outras formas fáciles de implementación, como a cuestión ortográfica, ir dando pasos nesa secuencia sen negar a ninguén e ao mesmo tempo permitindo un desenvolvimento que a propia comunidade poda na súa práctica decidir legítimamente para onde quer camiñar. Eu, en xeral, penso que as persoas debemos pensar sempre en termos de oportunidade e non de problemas, non? Por tanto, cada paso que socialmente alguén queira dar, que individualmente queira dar, debe colocar sempre unha oportunidade e non colocar un problema, nem moito menos unha especie de acusación velada a ninguén, por máis que, en fin, haxa resentimentos de varios tipos. Iso significa que, en termos prácticos, basta dicirlle a unha persoa que pode acceder a bens, que pode mellorar a súa calidade de vida se afina un pouco o seu instrumento, sabendo que, a partir do que ten, a partir do ben que significa ter o galego, ten a ferramenta para chegar con ese galego a todos os galegos do mundo. E iso é dunha potencialidade extraordinaria. Non me refiro só ao Brasil e agora a súa potencia económica, nen o salto de Angola, nen o mundo africano. É a posibilidade de comunicar con centos de millóns de persoas de moi diferente índole. Un pode ter as instruccións dunha máquina de lavar en galego e pode acceder a ela, como pode acceder a un libro de medicina ou como pode acceder a filmes atractivos e, en todo caso, sentirse propio e natural en todo ese mundo porque está aumentando a súa calidade de vida. O galego, que é para as persoas en termos de reintegración? Unha magnífica oportunidade que non debe deixar pasar. Se un ve o mapa do mundo, que así podería dividir o mundo entre, pasando por Europa, entre unha parte da direita en que hai 3.000 linguas e unha parte da esquerda en que hai, por razóns obviamente históricas, 3 linguas fortes, que son o inglés, o español e o galego-portugués. As oportunidades de alguén que, por as razóns que coñecemos, sabe español e ao mesmo tempo ten o acceso ao portugués, multiplican as de calquera outra posibilidade, outras persoas. Sabendo, ademais, que en cualquier tipo de relación laboral, en cualquier tipo de relación en xeral comunicacional, o compartir a lingua é un elemento de empatía fundamental para conseguir obxectivos. E ao mesmo tempo, a presentar variantes é tamén un elemento adicional de empatía, porque permite descubrir que hai outro e un outro que é próximo. É unha riqueza extraordinaria que eu e outras moitas persoas teñen experimentado, ás veces de maneira consciente, estudiosa, etc., e outras, moitas, de forma puramente espontánea. Toda proposta que nos fagamos lingüística, cultural, e sobre todo aqueles que teñen responsabilidades públicas, toda proposta en xeral que fagan asociacións, etc., debe visar a cualidade de vida das persoas. E se non é ese o seu objetivo, ou se non o conseguir, debe retirarse. E debe actuar con responsabilidade e rendendo contas. Invocar, estar a favor do galego, a normalización, non sei que, non serve se iso non der resultados en que as persoas melloran as súas formas de viver, as súas formas de funcionar no mundo. Eu son reintegracionista con esta espada de Damocles e considero que se o reintegracionismo non for unha boa solución para Galiza, debe retirarse. Só que entendo, e cada día máis, que é a solución para Galiza. Há recursos fóseis que están estragando o planeta e que son recursos esgotáveis. A lingua non é un recurso esgotável, polo contrario, é inesgotável no seu progreso. E é de graza. É democrático. Demótico pode ser usado por todas as persoas. Como se pode negar estas posibilidades a un país que tanto ten sofrido este punto de vista? Hai unha frase de Murguía que o sintetizaba moi ben no discurso de 1891 nos Xogos Florais, referíndose precisamente a que a nós foinos mal, mas que Portugal conseguiu conservar a lingua e facela unha lingua internacional. Deus, que nos castigou tanto, deu-nos esta gloria. Pois esta é a nosa gloria.